Hai datos hoxe suficientes como para ver como aos nosos mozos e mozas, xente altamente formada, son miles os que están emigrando a outras partes de Europa, cando era fundamental esa xente precisamente en momentos como os que estamos para que aportaran os seus coñecementos e aportaran, polo tanto, valor engadido e pudéramos axudar ao desenvolvemento do noso país. Eso non é así e despois a maiores están, hai un proceso de recentralización do Estado que nos vai perxudicar gravemente. Afortunadamente, noutras nacións do Estado, como é Euskadi e Cataluña, deronse conta de que seguir nas mans deste goberno, do goberno español, no caso galego, pois do señor Feijóo, é seguir nas mans da banca europea e fundamentalmente da banca alemana, deronse conta de que aquí é necesario ir hacia outra, camiñar hacia outro tipo de alternativas e, polo tanto, reivindicar a soberanía para o seu país. Bueno, pois é evidente que o camiño que se, polo que se seguiu aquí en Galiza non é exactamente ese, o cual a nós ainda nos preocupa moito máis cal é o panorama que nos espera, que é un panorama, de logo, con escaso futuro. Eu espero que os moitos miles de cidadáns que non votaron ao Partido Popular, que votaron por outras opcións, incluso moitos miles de cidadáns que votaron en blanco ou se estiveron, pois sigan sendo fiéis ao chamamento das organizacións sindicales, que comprendan que a situación despois das eleccións do día 21 de outubro para Galiza son peores que as que tiñamos antes e, polo tanto, iso nos leva a salir aínda máis masivamente a folga do día 14 de novembro. Estou convencido de que iso vai ser así. Bueno, nos xa manifestamos que iso é unha auténtica barbaridade, non? Aí a propia administración actúa como xuiz e parte, non? Nós queremos que a salida non é a que se está seguindo no ámbito das administracións públicas de cada vez deteriorar máis ese servizo aquí. Xa temos comentado máis veces, hai moito por donde recortar, se queren tomarse en serio temas de recortes, que son as aportacións á Iglesia, os propios gastos que se fixe, obviamente, en moitos sitios totalmente fora de lugar, postos a recortar realmente en gasto público, ainda que parezca, bueno, pues unha salida de tono que vou a decir, eu creo que aquí había que prescindir do goberno español.